Ribeira estrea este ano un novo modelo de cabalgata. 6 novas carrozas de gran tamaño compoñen a comitiva que irá acompañada dunhas 300 persoas, 5 charangas e unha banda de música. Destaca ademais o gran espectáculo de cabalos de luz e outros personaxes de animación infantil. 5 charangas e unha banda de música, como son a charanga Bebe Más de Vedra, a charanga Gárgolas de Celanova, a charanga Fanfarria Forruxa de Caldas, a banda de música de Ferrol, Cristo de la Buena Muerte, a charanga Santa Compaña de Culleredo e a charanga Charandonga de Cotobade. Ademais, vamos a completar esta cabalgata ca actuación de un show espectacular que ven da man de Global Eventus, que é unha compañía especializada neste tipo de actuacións, que por primeira vez conseguimos que veña a Ribeira co seu espectáculo Cabalos de Luz, así como tamén teremos outra serie de personaxes como é Super Mario Bros, que tamén veñen da man desta compañía, así como tamén vamos a contar ca presencia de distintos personaxes infantís, como son os personaxes principais de Fillimás, que van a participar no desfile e van a acompañar aos nenos e as familias durante todo o recorrido. O percorrido será similar ao doutros anos. Tras chegar en Dorna ao porto, as súas maxestades sairán en carroza dende a Rúa Canarias, en dirección a Padín, o Malecón, Romero Ortiz e Rúa de Galicia. Ademais do reparto de 2.500 kilos de caramelos, os asistentes poderán disfrutar de varios espectáculos de fogos de artificio durante o percorrido, que rematará na Praza de España. Na Praza de España se van a proceder ao sorteo de 3 agasallos, un por cada rei mago, que se fai en base a unha serie de participacións que os nenos recibiron por visitar tanto o Carteiro Real, ou o Palpador, ou a Papá Noel nas distintas actividades que se foron facendo ao largo do Nadal. E ao remate, os nenos poderán recoller os premiados poderán recoller o seu agasallo en caso de que non estén no seu momento, que se cercioren do número que teñen para poder vir a recollelo. A intención do Concello é que a cabalgata poida saír a pesar das malas previsións meteorolóxicas. Non descartan, sen embargo, ter que acurtar o percorrido ou trasladar os actos ao novo auditorio.